Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, a quenda literaria dista madrugada correspóndelle a unha gran muller, e cando afirmo o de grande, é con coñecemento de causa. Na miña xa longa vida teño coñecido afortunadamente moitas mulleres e homes implicados fortemente na literatura en todas as súas polas. Pero dende que coñecín a Graza Foles Amiguiño non deixa de sorprenderme nin un só día. Pola súa mestría no uso da palabra, pola delicadeza no emprego da súa lingua, no manexo perfecto da prosa e a infinda sensibilidade da súa poesía. Pero é que esta incansable muller ten unha capacidade de traballo imposible de igualar. En toda a miña vida non coñecín unha persoa na que se xunten tantas características positivas. É por iso que me sinto tan honrado de compartir espazo con esta dama da cultura, tanto nas colectáneas galaico-portuguesas que ela con tanta paixón dirixe, como no noso grupo cultural Nós a xente do redor. Hoxe, para min é un gran día, pois nesta madrugada fría, rodeado de neve no meu recuncho, tentarei poñer voz a un precioso poema que Grasa regálanos no número 20 da nosa revista. Titúlase Sou. Sou poema, sou cansao, sou alma, sou corazao, sou palabra discreta, sou pensamento libre, sou alma desperta, sou alguén que vive, sou forza, sou esperanza, sou triste, sou alegre, sou muller, sou crianza, sou río que corre, sou mar de confianza, sou onda que morre. Sou estrela cadente, sou sol ao amencer, sou noite sombría, sou chama ardente, sou poesía, sou o entardecer. Grazas, Grasa.